A educación en Galiza está en estado de coma. Sen embargo, a Xunta de Galiza segue coa súa propaganda. Ti, que me estás escoitando, seguro que sabes de sobra que o noso modelo educativo leva tempo atrasado. E ti, que pasaches algunha vez pola escola pública, seguro que puideches comprobar a gran falta de profesionais. Un exemplo do que sucede hoxe en día é o CEI Mestre Ramiro Sabel, un centro da nosa vila que conta con máis de 300 alumnas e que fai pouco era referente na atención pedagóxica de moitos nenos e nenas con necesidades educativas especiais. Por desgraza, e por culpa do Partido Popular, este centro só conta cunha profesional de audición e linguaxe, o que supón que non pode atender a todas as alumnas con necesidades especiais. Esta situación é a que xa nos ten acostumados o presidente Alfonso Rueda, desmantelamento constante dos servizos públicos. Esta vez, coa educación. Ademais de reducir docentes, reducen profesionais especializados. Antes de comezar o curso, a oposición presentou unha moción conxunta para exixirlle á Xunta de Galiza que arranxe esta situación. E ti, que outro recorte viviches na educación?